Recibida xa alta médica, os mariñeiros superviventes do Argos Georgia agardan pola repatriación. O avión fretado por España para o seu traslado, no que tamén viaxarán os corpos dos dous compañeiros falecidos no afundimento, xa están nas Illas Malvinas. O seu regreso farase con toda seguridade durante a fin de semana. Para a maioría deles será difícil superar este episodio tráxico, en xoc aínda tras a vivencia de permanecer durante máis de 20 horas á deriva, nunhas condicións do mar moi adversas, con ondas de máis de 7 metros e unhas augas xélidas, con temperaturas de menos 4 graus. Antes do seu regreso a España, os superviventes terán que prestar tamén declaración ante as autoridades de Malvinas, que ten aberta unha investigación para determinar as posibles causas do naufraxio.